Bueno, pois, bons días a todos. Como non iba a ser de outra maneira, non é que vayamos descubrir nada novo. Vamos por aí unha placa en gallego que, como temos na outra parroquia que xa fai anos que se puxo, e penso que despois de ser un concello onde sempre se defendeu tanto o gallego, xa botábamos de menos a identidade do gallego aí, porque ao fin e ao cabo non estamos reivindicando nada novo, nin pedindo cousas novas. O gallego foi o dos nosos avós, o dos nosos pais, e nós, por que non seguir con mismos? Eu non vou falar moito máis, deixo que estas dúas persoas que seguramente teñen algo máis que vos contar. Nada máis. Bueno, tamén moitas gracias por estar aquí hoxe, por benvidos ao Cemiterio de Vilar de Santos, benvidos a este acto de recuperación da memoria lingüística en Galiza. Eu simplemente quería decir dúas cousas, da importancia que ten actos como este, da importancia que ten facer actos donde se crean espazos lingüísticos en galego, porque estes actos, eu creo que xa non temos que ir algo máis ca parte da simboloxía, porque estes actos están moi ben, pero se nos quedamos ca parte simbólica, pois faltalle algo, non? Eu creo que fer actos con conciencia lingüística, con conciencia social, como estes, son importantísimos, porque para xente que viviu en galego, que foi capaz de transmitir cultura en galego, e que cando veñen para aquí están en castelán, pois creo que non está moi ben. Polo tanto, estes actos son moi importantes, a conciencia lingüística, social, son importantísimos. Pouco máis tamén, antes de nada, quería disculpar a Pepe González, que non puido vir hoxe, que se atopaba maliño. E nada, pois, a hora de nada, xa vos deixo con Xardón, que é unha das persoas que foi capaz de crear conciencia social e lingüística aquí en Vilar de Santos, para todos nós, entón xa queda ele, xa fala ele. A min empaquetáronme 3 representacións aquí hoxe, entón teño dereito a botar 3 discursos, e debo sentando porque a cousa vai pa longo, non? A primeira é que debía estar aquí Delfín Caseiro, que é o presidente do Padroado do Museo da Limia, e ademais por doble razón, porque ele leva toda a vida tamén dedicándose a normalización lingüística, e ademais por ideas, por forma de pensar e por o seu oficio, porque é un dos primeiros, a primeira tanda dos catedráticos de lingua e literatura galega, non? E despois nomeaba Rubén a Pepe González, que eu gustaríame facer, história que non está diante, para que non se poña colorado, pois algunha semblanza de Pepe, non? El era militante do nacionalismo, foi secretario xeral da UPG, expulsado no ano 76, dos poucos que expulsan así dos partidos, pero el lle tocou ser expulsado. E eu, cando aprobei a oposición, que chegas no ano 80, chegas aos concellos, e evidentemente todo está en castelán, non? Entonces, tes que estar facendo todos os días actos de militancia, non había ordenadores, o sea, só había plumas estilográficas e máquinas de escribir. Entón, o que se utilizaba, na maioría dos casos, para facilitar a xente eran impresos, non? Que tiñan os textos feitos e tiñan os textos feitos e o que había que poñer pois era o nome, os 4 datos máis para as solicitudes ou o que querías, e empezas a preguntar en todas as librerías, en todas as papelerías que facían cousas para os concellos impresos, non había absolutamente nada. E só nos enteramos finalmente que existía un caso no concello de Redondela. Dos 315 concellos existía un que era o de Redondela, donde Pepe era un administrativo que
formou aquela oposición despois de apartarse desa primeira liña política, e lle encargaran ali o servicio de normalización lingüística, e alá marchamos un amigo meu que era secretario de Ergos, que xa morreu desgraciadamente, o Castor, e alá marchamos os dous onde o Pepe, e viñamos co coche cargado de impresos para empezar a utilizalos nos nosos concellos. A partir de aí, pois, naceu unha relación pois cunha das persoas que máis leva feito por a normalización lingüística, máis alá daquelo que ten que ver co ensino e tal, senón indo a aqueles outros sectores que non vai case a ninguén, no? Que aos sectores da xusticia, que era moi duro, e, por lo tanto, cada vez que el conquistaba un xuiz que redactaron a sentenza en galego era un éxito. Cada vez que conseguía que en algún concello pois se empezara a facer algo en galego era un éxito. Cada vez que conseguía que alguén se atrevera a poñerlle a botella de viño o texto en galego, pois era un éxito. Hasta o punto de que esa forma amable e positiva de introducir o galego, pois foi capaz de demostrar de que iso era hasta comercialmente positivo. Non poñer etiquetas en galego non perxudica a quen vende o produto, senón que incluso lle dá valor. Eso se descubriu cando un viño que se chama Peza do Rei, pois empezaron a facelo famoso, non porque fora bo, a historia que non nos é ningún entendido de viño nin o dono, senón porque Obama, nun acto que se celebrara ali en Estados Unidos, lle puxaron, lle colaron aquel viño da Ribeira Sacra, e se fixo famoso. Nadie opinou se era bo, era malo, non sei que, simplemente os titulares dos periódicos eran que Obama bebeu un viño etiquetado en galego. Quérese decir que, sin pensar se era o mellor ou o peor viño, acabou tendo ese reconocemento mundial gracias a que iba etiquetado en galego. Por lo tanto, deberíamos empezar con esa primeira conclusión, decir, o galego non é un idioma que perxudique a comercialización de produtos, non é un idioma que faga daño, senón que fai ben. Porque toda a xente que está nos cementerios galegos viviu falando en galego, porque cando os pasamos desta porta para dentro xa os poñemos en castelán, empezando por o cura que a despedida ya fai habitualmente tamén en castelán. É como se fora unha falta de respeto a eses nosos antepasados. Se eles falaron sempre en galego, por que o cura, que é o máis bueno de todos os que están ali, o que está, por que non o despide no seu idioma? Pois deberíamos empezar de alguna vez a reivindicar eso un pouquiño máis en serio. Hai algúns que o fan, pero son insuficientes, quero dicir que por respeto a ese pasado, pois o normal é que o fixáramos así. Imos por, de alguna maneira, a facer circular unhas mandas que chamamos, que algúns xa os fixamos hai moitos anos, que, polo menos, cando nos enterren usted cando queira, entérreme por a religión que queira, entérreme na caixa que queira, queimeme ou métame no choio, pero, por favor, entérreme en galego, non? Porque o falamos absolutamente toda a vida. Iso é un das simboloxías desa placa que decía Rubén. O triste de todo isto é que isto que tiña que ser, que é un idioma que usamos tantos séculos, que incluso acabamos de descubrir hai un par de anos que un investigador sociolingüista portugués acabou demostrando que resulta que o portugués descende do galego. Fernando Venancio. Hai un libro que se chama Así nasceu unha lingua, que é documentado, perfectamente documentado, de
de que primeiro é o galego e despois é o portugués. Non son os dous idiomas xuntos, primeiro o galego e despois o portugués. Ese é o que está de momento acreditado, ¿no? Científicamente e historiamente. É triste que para poder usar o idioma que falamos todos os días teñamos que facer actos reivindicativos. O normal sería que o pudéramos utilizar con absoluta normalidade, que non o deixaran utilizar con absoluta normalidade. Incluso sistemáticamente lle dan a volta a tortilla. Hai, na miña época, cando empezabas aí nestas cousas da política, que nos facían incluso ler poucas cousas os xefes, hai dous sociolingüistas que me quedaron gravados na cabeza porque os tuve que ler por militancia, non? Que un era Ferguson, que era un sociolingüista americano, que era profesor na Universidade de Pensilvania, que inventou un término que sigue vixente, que se chama diglosia. E despois nos chegou aquí un valenciano, cando estudiou tamén o problema e o conflito do valenciano co castelán ali na súa comunidade, en Valencia, Rafael Ninyoles, outro sociolingüista que morreu hai 3 ou 4 anos, e fixo varios outros. Que é o da diglosia? A ver se algúns, moitos dos que estáis aquí vos sona, pero moitos se ven que nos quedemos con esta palabra. A diglosia é cando dous idiomas se fala e parece que conviven con normalidade, é mentira. E cando un manda máis que o outro, cando un se impón sempre por encima do outro, ainda que tuveran o mesmo reconocemento xurídico, e porque socialmente admitimos con absoluta normalidade que o idioma galego sempre está por debaixo do castelán, e o facemos cunha naturalidade tan espantosa os que falamos habitualmente galego, que sin darnos de conta nos estamos supeditando a outro idioma. Vos imaginadevos que nese día do enterro pois morre algún familiar e a vosa o pai de alguén e a nai ven o cura e lle coloca un sillón a unha señora importante e a coloca de diante, e a nai detrás, e non lle deixa nin ver a caixa do seu difunto marido. Pois é o que se fai habitualmente sin darnos de conta con esa situación da vida. Cada vez que decimos Orense, estamos cometendo un acto de diglosia, un acto de humillación lingüística. Cada vez que decimos Villar de Santos, estamos cometendo un acto de humillación lingüística e de falta de respeto a aqueles que traballaron ou traballamos pintando as señales para que os nomes se puxeran ben. Hai que defender, empezar por aquilo fácil e defendelo con absoluta naturalidade, porque na medida que empezamos a ceder algo en aquelas cousas que nos pertenece, estamos acabando, renunciando ao noso idioma sin darnos de conta. Eu creo que debíamos facer un esforzo por incorporar a aquela xente que habitualmente pues, entre nós, que a forma de comunicarnos é habitualmente, o galego, facer un esforzo para que tamén falen no noso idioma. Eu comprométome a decir 10 nunha conversa, 10 frases en castelán. Cada vez que converso con alguén que faga convivencia con nós, si me di dixenyo aí atrás a médico e dixen, non? Entón, que veme unha gran satisfacción porque ela ao final mo dixo, non? E cada vez que alguén vai a dicindo unha, por cada unha desas é unha conversa son capaz de decir 10. Entón non digamos que non estamos dispostos a ceder. Ceder é unha cousa, pero tamén necesitábamos facer un esforzo, porque moita xente que temos aquí en Vilar de Santos, e iso é como me toca aquí de vello, me deron a oportunidade de falar